As 11 da mañá e 23 minutos. Xa saben vostedes que se escoitan isto pola tarde, o programa o repetimos ás 7 ou de madrugada, o repetimos a partir das 2 da mañá. Evidentemente, a esas horas non son as 11 e 23 minutos. Isto é en directo e nesta mañá en directo falamos con Marta Grela, que é a presidenta do equipo Nómada, que a ONG a prol da que vai a ir toda a recaudación dun evento moi especial, unha foliada solidaria que organizan, pois neste caso, o Cruceiro, a Asociación O Cruceiro, as Berenguelas, coa colabora da Comunidade de Montes do Xalo e o propio Concello de Culleredo, a prol dunha entidade da que nos vai falar precisamente a súa presidenta. Marta Grela, que tal? Moi bons días. Bos días, Francisco, un placer saludarvos. Moitísimas grazas. Bueno, que equipo Nómada e por que mañá pois vai haber unha foliada, un evento solidario a prol do traballo que facedes? Pois mira, Equipo Nómada é unha asociación que fundamos xa fai 6 anos, 5 mulleres que estamos desperdigadas por España. 2 somos galegas e outras 3 son de outras comunidades. E traballamos en beneficio de nenos e nenas con diversidade funcional, dica como cognitiva, e facemos pois terapias para mellorar a súa calidade de vida e tamén ciruxías do pé equinovaro, que é unha malformación que fai, que os nenos non poidan nin camiñar, nin xogar, nin ter unha vida pois como se quere un neno. Por tanto, pois é un bo motivo para facer unha festa e que toda a xente aporte o que poda, non? Pois correcto, nós temos un vínculo moi especial con xente de Celas, con xente das Berenguelas e do Cruceiro, e daquela, pois nada, vendo que necesitábamos recaudar cartos para facer os proxectos que agora estamos levando a cabo, esta xente fíxonos unha acollida perfecta, e mañán, unidos da man da nosa tradición e da nosa música, pois esperamos que veña moita xente para poder axudarnos nos proxectos que ahora mismo temos no Sáhara, e tamén hoxe comenzamos en Argentina, que está parte do equipo, collendo un bo, cruzando o charco hoxe mesmo. A ver, vamos a falar un poquinho deses proxectos, porque se busca sempre axudar donde necesitan axuda, claro. Correcto, Francisco. Mira, comenzamos en Camerún, fixemos xa varias campañas quirúrxicas e este ano fixemos unha pausa por logística en Camerún, pero seguiremos alá. Ese é un dos nosos proxectos principais. Estamos traballando tamén no Sáhara, co tema do pé equinovaro e tamén en escolas de nenos con diversidade funcional, nenos que son cegos. Estamos axudando a formar a eses profesionais. En Argentina imos colaborar cunha congregación do Sagrado Corazón que están levando a cabo un centro con nenos con diversidade e falta de moita formación aos profesionais para levar a cabo pois eso, unhas melloras na calidade de vida dos nenos. Entón son os nosos puntos principais actualmente, o Sáhara, Argentina e Camerún. Deduzo que aquí máis preto da nos afortunadamente temos máis recursos, pero en países como estos ou mellor non hai esa infraestructura que podemos ter, digamos, no mundo máis desenvolvido, non? Mira, non hai a infraestructura, non hai a formación dos profesionais, non hai os recursos. A nivel anímico e social tamén unha diversidade alá vívese de outra maneira, é moito máis agresiva, porque aquí, temos quizá outro entendemento das patoloxías, e ali sí que se volve unha condición física moi agresiva, pero a nivel psicolóxico tamén afecta moito. Entonces é unha comparación, pois nada, entre blanco e negro, como se vive ali a diversidade funcional. Marta, falabas ao principio desa xénesis da asociación. Que vos moveu a dar o paso? Porque o mellor levabades antes de formar a asociación o mellor coa idea latente aí, non? Con esa vocación de axudar, pero cal foi o detonante para dicir, non, nos poñemos en marcha e damos o primeiro pasiño para poñer isto, para que arranque? Pois mira, todas as integrantes de Equipo Nómada coñecémonos en Marrocos. Todas fomos coordinadoras de proxectos alá con outro ONG anterior e todas vivimos alá. Algúnas vivimos 6 meses, outras 1 ano, outras 3 meses. E estas 5 integrantes, ao final tiñamos todas unha meta común, que era traballar de forma eficiente por estes nenos, e daquela na pandemia, con tanto tempo para pensar e tanto tempo para poder executar ideas que noutras épocas da vida non se pode, pois enmarcámonos neste proxecto as 5 xuntas, pero xa viñamos de traballar xuntas na cooperación, que levábamos todas moitos anos, entre 10 e 15 anos todas levábamos xa na cooperación.
E como seleccionades os proxectos? Porque, claro, falábasme de uns cuantas ideas, iniciativas nas que estades ou estivestes, pero imagino que haberá moitos lugares. Como facedes? Porque imagino que todas as situacións que vais vendo nas que se necesita axuda, pero hai que lexir entre unhas e outras, non se pode estar en todas, non? Correcto, pois mira, gustaríame dar outra resposta, pero vou a dar a máis real. Eleximos según a facilidade de executalas. Por que? Porque a cooperación parece moi simple, que cando ti queres axudar todo o mundo che abra as portas, e non sempre é así. Atopámonos moitas veces con problemas serios de xestión, de burocracia, de competencias que non se deberían dar con outras entidades. Entón, nós queremos un territorio limpo, que solo este de foco común a axuda ao menor e que non haxa outros intereses. Entonces, moitas veces, comezamos proxectos, estudiámolos e vemos que non hai esa limpeza, esa pulcretude que nos gusta nos proxectos. Polo tanto, donde hai necesidade, pero donde tamén o entorno se centra nesa necesidade como único e principal obxectivo. Neste caso, bueno, pois polo menos para organizar este acto e que vos podades recadar fondos, como decías, pois non houve ningún tipo de problema, porque o tema de recadar fondos é fundamental. É fundamental, é a parte que a min me gusta menos, porque parece máis, bueno, pois violenta quizá, pedíndolle a xente, pero é a única que nos pode levar a conseguir os proxectos. Por moito que teñamos o coñecemento, as ganas, a infraestructura, necesitas fondos, é a realidade deste mundo, que os cartos moven o mundo, e neste caso na cooperación, tamén son necesarios para os desplazamentos, para o material, para a medicación para os nenos, para poder garantirlles que a recuperación durante anos será exitosa, dándolle férulas, dándolle todo o que precisan, para que non haxa un mínimo error dentro do noso proceso. E digo eu, si normalmente, mañá evidentemente vos vai coñecer moita xente, pero pois hoxe en día que, bueno, pois hai que tantas facilidades para acceder á información sobre institucións e sobre entidades, como se pode unha persoa informar sobre as actividades que facedes normalmente? Como podemos contactar? Pois temos todo nas redes sociales en Equipo Nómada e tamén na nosa web equiponomada.org. Aí temos as maneiras de axudar, que pode ser con un Bizum, con transferencias bancarias, pois con algún tipo de colaboración con empresas, con xente, con profesionais que queiran aportar a súa sabiduría nos nosos proxectos, e como acudir a actos como os de mañán, que tamén nos levan ao disfrute ca nosa comunidade, cos nosos veciños, e tamén todo o que se recade ali, tanto das bebidas como de venta de artículos que, por certo, mañán lanzamos unha nova camiseta que estreamos en Celas, pois todas estas compras e esta recaudación é unha parte imprescindible para que nós poidamos recaudar eses cartos para levar adiante os proxectos. Bueno, pues vamos a animar a xente que todo o mundo que poda mañá que se achegue ata o Parque da Torre de Celas, non? Correcto, de 6 a 9 haberá actuacións de diversos grupos e despois comenzará ás 9 cochinillo de balde, callos de balde e tamén foliada libre. Entón alargarémonos ali un pouquiño aí entrada a noite, pero é apto para todos os públicos, comida, bebida e música galega, que é o que máis nos gusta. Pues a Marta Grela, presidenta de Equipo Nómada, lle agradecemos que nos atendese, un pequeno atraco que lle fixemos, chamamos con pouco tempo, pero bueno, pues agradecemos moitísimo a presenza hoxe en directo nesta terraza, porque tamén queríamos pois participar no que podamos en axudar a dar toda a difusión do mundo para que mañá estea todo o mundo na Torre de Celas a partir das 6 da tarde con esa foliada solidaria a favor do traballo de Equipo Nómada. Presidenta, moitísimas grazas. Grazas a vos e gracias a toda a xente que nos axuda a mellorar un pouquiño este tolo mundo. Un saúdo, moi bo día. Unha aperta, gracias.